Luz verde a ampliación e mellora do complexo hospitalario de Ourense, un paso firme que axudicar o proxecto de ampliación do hospital público, un paso firme nesta legislatura, dado que poñemos eh, en condicións de licitar as melloras do novo hospital público a Ourense, centralizando o investimento conquerido, no Ministerio de Innovación e de Fondos Europeos o chamado Hospital 2050. En definitiva, un paso firme que garanta a sanidade pública de calidad e que le vamos aguardando tempo os usuarios da provincia de Ourense, os 300.000 ourensans, por esta nova. Un paso firme que supón a quinta gran infraestructura hospitalaria da legislatura. Poñer en marcha e finalizar o complexo hospitalario de Lugo, construir o complexo hospitalario público de Vigo, en expropiación o complexo hospitalario de Pontevedra, en execución de obra ampliación do complexo hospitalario da Coruña, agora a quinta gran infraestructura, esta remodelación integral e novo edificio de hospitalización do complexo hospitalario de Ourense.